O Porto de Aguiño acollera este domingo a terceira bandeira masculina Concello de Ribeira. 7 traiñeiras da Liga B competirán por facerse coa vitoria nunha regata que reunirá preto de 200 deportistas. A cita disputarase o domingo 19 de xullo a partir das 12 da mañá na parte exterior do Porto de Aguiño. Organizada polo Club de Remo coa colaboración do Concello de Ribeira, a proba contará coa participación de 7 embarcacións da Liga B de traiñeiras e mobilizará arredor de 200 deportistas. A verdade é que xa é unha cita na que este ano pois fixeron un equipo de traineras e esperemos que os nenos e nenas que así o conforman e non tan nenos, que outro día fixemos a presentación do equipo e a verdade é que hai todo tipo de idades e iso ao final a veteranía xuntado coa xuventude pois poden formar un gran equipo. Esperemos que loiten para que esta bandeira pois sexa pelexada e poida ao mellor pois quedar aquí no noso entorno. Dende o Concello puxeron en valor este tipo de eventos polo seu impacto deportivo e tamén pola súa capacidade para dinamizar o municipio e promover a contorna mariñeira de Aguiño. Sempre apostamos polo turismo deportivo, que ademais ten un gran repunte na nosa localidade. Eu atreveríame incluso a decir que ten repunte xa máis alá da comarca e máis alá da comunidade autónoma, incluso a nivel nacional. E que ademais pois é por unha banda moi dinamizador, no sentido de que achega un montón de visitantes á nosa comarca e ao noso pobo, á nosa localidade, e por outro lado pois é unha posta en valor dos nosos recursos mariños e naturales. Pola súa banda, o presidente do Club de Remo, Suso Silva, asegurou que nesta edición non hai un favorito claro, polo que se agarda unha competición moi igualada. Este ano está bastante reñida a Liga, xa que, non hai un claro gañador e pois poderíamos incluso ter opcións todos os equipos a poder disputar esta bandeira, non? Logo, destacar que vai a ser no Porto, na parte exterior do Porto de Aguiño, ás 12 da mañán, e esperamos poder contar con todos vós animándonos. A regata disputarase únicamente na categoría absoluta masculina e os mellores clasificados recibirán, ademais da bandeira, premios en metálico.